Pablo, é verdade, non temos aínda ningunha idea para facer o vídeo do Enreguéifate. É verdade. Pero anda, mira. Teño unha idea. Vamos a decirlle os demais. Rapazada, vide, que temos unha Vinde. idea. Que vos parece se con esta árbore dos desexos collemos unha palabra e dai facemos as regueifas? Sí. E como podemos facelo para que sexa máis divertido? Eu digo de facer parexas e que cada persoa faga dos versos. Que boa idea. Que che parece se nos collemos a palabra aprender? Paréceme ben. No camiño do saber sempre hai algo que facer. Se escoitas e queres ver, sempre vas a aprender. Que boa, ahora tocalles a eles. Nos que collemos? Vos recordos? Vale. Aquí cos nosos compañeiros, creando uns bons recordos. Pois eu non o teño tan claro, cos exames non acougo. Cal queres escoller? Diñeiro, por exemplo. Vale. Esta non quero diñeiro, eu non pido nada máis. Pois eu prefiro a saúde e o amor rentame máis. E se collemos felicidade? Sí. Gústame moito sorrir cando estou coa miña xente. Saír coas miñas amigas, felicidade presente. Cal collemos? Collemos festas? Sí, 100%. Na clase falan da Pau, din que temos que estudar. Nos só pensamos na festa que despois imos montar. Que tal se escollemos empatía? Pareceme moi boa idea. Ti falas moito da vida, como a quen todo sabía. Para entender a xente hai que ter moita empatía. Agarramos liberdade. Quen coñece a liberdade xa non quere estar calado, porque no mundo ninguén nace encadeado.